O PP de Pontevedra cree que antes de crear unha nova ordenanza de mobilidade hai que redactar un novo plan xeral. Os populares entenden que o pexón é unha norma de ámbito superior que ten que marcar as directrices desa nova ordenanza. Creemos que estáse facendo ao revés, que se debería de empezar aprobando un novo pexón que marque unhas directrices, que é un elemento básico de ordenación do noso territorio e que é como a carta magna deste Concello. Este argumento que debería de valer para desenrolar primeiro o pexón, parece que non lles vale, non? É como se primeiro aprobamos un regulamento, despois a lei, pero, bueno, aquí fanse as cousas así, non? Os populares deron a coñecer esta mañá as alegacións que presentarán no pleno. Entre elas, recollen tamén as peticións sobre o fomento do uso da bicicleta aportadas pola Asociación Pedaladas e as demandas da ONCE. Un dos argumentos que utiliza o Goberno municipal para non recoller as alegacións da ONCE é que non se contempla na ordenanza temas de deseño, cando non é así. Por exemplo, están aproveitando para introducir condicións de deseño dos lombos. Sin embargo, para ter en conta as alegacións da ONCE non lles vale, non? O concelleiro popular entende que na nova ordenanza hai puntos que carecen de sentido, como que establece que un vehículo non poida circular a máis velocidade que un peón. Está moi ben salir nos medios nacionales dicindo que somos o primeiro concello en que limitamos a velocidade a 6 km por hora, pero que é un pouco ilóxico. É dicir, limitamos o rebase dos vehículos aos peóns a 6 km por hora. É dicir, que a min que me explique, non fai falta ser enxeñeiro de cinemática, se un peón vai a 6 km por hora e un vehículo limítalo a 6 km por hora, a ver como rebasas. Vamos a ir a par por século seculorum. O PP tamén reclama que se aclare o limbo no que quedan os mozos de 13 e 14 anos que queiran empregar un vehículo individual, porque a nova ordenanza, lembran os populares, só fala de menores de 12 e maiores de 15.